Quero vos contar unha historia. É unha historia que pensades que coñecedes, pero non tal. Ali, que é iso? Papá! Fala! É un monicreque. Non tal, son un cativo de verdade. Ás veces as persoas téñenlles medo ás cousas que non coñecen. Non lo entendo. ¡Ah! Atopámolo, a nosa estrela. Todos te quererán e diránmote un nome, Pinocho. ¡Pinocho! Pois aquí teño algo que che quero dar. É un libro para a escola. Un que pertenceu a un neno moi especial. O neno que perdiches. Papá! Xa bonda de parvadas. Ei, a onde vas? E dille que o quero. Que non serei unha carga nunca máis. Hola! O neno de madeira da alma emprestada. Aínda que ti teñas a vida eterna, os teus seres queridos non a teñen. Nunca sabes canto tempo che queda con alguén, ata que xa non está. Ese neno quérete tal como és. Adialo para que sexa bo. Para xa! Deixa de lle bater! Pode que non teñas fíos, pero eu contrólate. Por favor, trae-mo de volta. Pinocho! A vida é un agasallo maravilloso.